entre os casos que temos neste concello, hoxe vamos a mirar un que verdadeiramente é trágico, dramático, espeluznante e que non ten nin adxetivos no dicionario para explicar. E é o caso de Manolo Ivo, que a raíz de unhas denuncias que fixo no concello, acabou pois con orden de alenxamento no caldeiro. E vai ser Ivo que nos conte a historia pois do que pasou, do que verdadeiramente pasou. De onde vives, Ivo? Como se ve, aquí é a miña casa, onde vivo, que é na Peña de Francia, e o problema que empezou a surdir no ano 99, cando aí ao fondo unhas persoas compraron un terreno para instalar unha nave de produtos químicos. Temos que recordar que este entorno é rústico e agora no novo Plan Xeral de Especial Protección Forestal. Esta capilla creo que é de interés cultural, así, non? O patrimonio cultural, que aquí non se pode facer nada. E miro que está moi pegado aí. Como é posible que se fixera esta nave aquí? Esta nave aquí antes era de Skol, non? Sí, isto era un almacén de cervezas, de cervezas Skol, despois feita daquela maneira, sin permisos nin nada. Quer dicir, uns permisos, ten permiso de obra, pero se o permiso de obra era para 500 metros de nave, fixéronse 2000. Entonces, pero bueno, isto está feito de hai casi 40 anos, e bueno, que pasa? Que nin ten licencia de actividade, nunca Skol tuvo licencia de actividade. Entonces, bueno, pois, agora que fixeron? Compraron a unhas persoas que dos mismos que teñen Metal Mos en Puxeiros. Esta empresa ahora denomínase Miraflores CB, e nada, desde 2010 están aquí almacenando de todo isto. Ahora prácticamente fora non hai nada, pero antes había contenedores ferros de todo, contenedores dentro que non se sabe con que estaban, bidóns con non se sabe se tiñan pinturas, se disolventes, entonces, bueno, pois empecé a denunciar eso, porque, bueno, a mí me gusta vivir no entorno que estou vivindo sin naves. Eu non quero, eu quero vivir nun entorno tranquilo. O sea, me estás dicindo, estou observando que ahora as planadas está todo limpiño e tal, o sea, que quitaron a merda de fora e a meteron dentro, non? A teñen oculta donde dunha maneira, por decirlo así, media clandestina, sacan e meten produtos pois contaminantes e tal, nunha zona pois bastante protegida, polo que miro aquí. Non é bastante protegida, está no novo Plan Xeral intentaron facer un trozo de industrial para legalizar o Sudi 10, para legalizar esa nave, que era antiguamente de cervezas, esta que temos aquí de frente, que era de mecanizados, querían facer tema de mecanizados Hermida, e a de produtos químicos que está lá ao fondo, que é Rube. Eso quixeron metelo no primer plano que se presentou aos cidadáns aquí en Tamiga, ou digamos, non? Sí, clandestino. Iso, en principio, non había, estaba todo suelo rústico, de especial protección forestal, pero a última hora apareceu un islote para intentar meter as tres naves en terreno industrial, facer un suelo industrial a medida para os señores, para os amigos, vamos, nunha palabra. E quen se deu conta desa derfeita? Pois nada, fun eu cando expuxeron o Plan Xeral e vin a aberración e a especulación. Entonces fixen as alegacións que as tuven que pagar, porque iso me parece que é de competencia dun concello velar polos cidadáns, pero bueno, en vista do que temos os cidadáns, pois témonos que defender e gastar os cartos para defender, facer alegacións, e automáticamente no momento que chegou a Xunta de Galicia, eso tumbaron, quedou como suelo rústico e dada a masa arbórea que temos no noso entorno de especial protección forestal. Iso está no novo Plan Xeral. No novo Plan Xeral. No plan que está aprobado. Pero
a inactividade deste Concello continúa permitindolle aos amigos as ilegalidades. Esa nave está en actividade, non? Sí. Está traballando, diríamos, sin permiso de... Clandestinamente. actividade, vale. E esta que temos aí, que tamén te habías denunciado, que pasa con esta? Esta sí está cerrada, esta precintaron. Que había aquí? Que Ejecutaron o precinto. Esta é unha empresa de mecanizados Hermida. Isto era un ruido de chirrío continuo, claro, das máquinas de tornos e fresas e todo eso. Esta precintárona e ejecutaron o precinto. Esta ten un orden de precinto, o que era antiguamente a nave de Escol, ten un orden de paralización da actividade en 2015, pero sigue funcionando. Non se ejecutou. Bueno, pois iso está denunciado no xulgado, pero é que non queda outro remedio que ir ao xulgado. É lamentable. E bueno, para un obrero iso é moi duro. O que máis é lamentable que teña un orden de precinto e que o Concello non ejecute o que manda a xustiza, vamos, iso xa é impresentable, pero tantas cousas impresentables neste Concello que, bueno, eu xa non me asombro disto. Bueno, Manolo, estamos frente a Rube, que é a nave máis polémica pola que denunciaches esta nave e tal. Contanos, cando denunciaches esta nave e por que a denunciaches? Bueno, esta nave eu empecei a denunciar no ano 2009-2000, que empezaron a facer un destierro. Isto aquí é, repito, terreno rústico. Entonces, estuveron facendo un destierro cando non se podía facer ese movimento de terras tan bárbaro que fixeron aquí. Entonces, por que denunciei esta nave? Porque isto é unha nave de produtos químicos altamente contaminantes. Estamos a 200 metros do Colexio da Peña de Francia. Isto se leva denunciando, por miña parte se denunciou por parte da Asociación de Pais da Peña de Francia tamén, pero bueno, non fixeron caso. Deronlle a licencia de obra no Concello de Mos, estuvo paralizada a obra en 2003 ou en 2004, ora non podo precisar no tempo. Despois levantaronlle a prohibición. Seguiu construindo, non sei se a pesar de que non tiña nin licencias nin ese momento, continuaron e acto seguido, pois bueno, empezou a traballar despois de facer a nave, pode ser en 2007, 2008, almacenando todo tipo de produtos químicos, eu denunciando. Non se me fixo nunca caso no ayuntamiento hasta que denunciei na Fiscalía. Denunciei na Fiscalía e APLU tomou medidas. Que non tomou medidas o Concello de Mos. Unha pregunta, isto non tiña nin permiso de actividades nin permiso de construcción, seguro. De actividades non, pero a menteri co Concello nun momento dado a esta industria química lle concede un permiso de actividades, non? Sí, despois de estar traballando, eu denunciando, estar almacenando materias prohibidas, actividade prohibida para este tipo de suelo, o Concello, en 2011, en xaneiro ou febreiro, antes das eleccións municipais, lle concedeu licencia para viveiro de plantas. O sea, que aquí se que facían plantas ou algo? No, que sei que cultivaban, pois non sei se cultivan as plantas con disolvente, con caucho, con ese tipo de cousas, pero bueno, se conoce que son amigos. Viña a alcaldesa aquí a comprar plantas ou algo? Pois non, nunca mirei. Nunca mirei. Non conoces porque aquí non jamás. No, aquí o único que se pode comprar é disolvente, pinturas, caucho, resinas, que era o que denunciei eu, e
o informe que hai do Seprona dicindo que esta actividade e despois remarcada pola APLU que esta actividade aquí é unha actividade ilegal que non ten cabida. Pero bueno, o goberno, desde que temos a Nidia Arévalo, eu particularmente veño sufrindo uns ataques enormes e unha dejación por parte das funcións desta señora e máis dos seus concelleiros, exactamente últimamente de Julia Loureiro, que é a concexala de urbanismo. Vamos a ver, o sea, que ti faz denuncias tras denuncias e tal, e no Concello pasan olímpicamente de ti. Non se fan caso, nin toman medidas, nin nada. É así? Inactividade total. Bueno, o que sí, polo molesto que son, me deteñen. A ver, sí, algo que pasou? O Concello tomou a decisión de... Ante as denuncias continuadas que estaba facendo, pois intentaron taparme a boca, deténdome, denunciándote por acoso, amenazas, cousa que eu... Amenazas e acoso. O sea, o Concello soluciona o problema todo das denuncias con unha denuncia por amenazas e acoso. Que denuncia por amenazas ao acoso a alcaldesa e a concellala Julia Loureiro. Correcto. E te denuncian para que non nos molestes. Correcto. Bien. Seguindo a crónica, me parece que o día 12 de outubro, ti foches detido o 14 de outubro, non? O 14. De 2016, ás 12:30 da mañán. Vale. Creo que o 12 de outubro, se eu non mal me lembro, e dei unhas voltas por ali, se celebraba o día da Hispanidade. Da Hispanidade cunha festa no cuartel da Guardia Civil, donde son invitadas as xentes guais deste municipio, porque son invitacións personalizadas. E entre elas estaba Julia Loureiro, e estaba a alcaldesa, e estaba toda a policía. A cúpula, sí. Tomándose unos vinitos e tal, e de repente o día 14, sospeitosamente, vai a Guardia Civil, te vai a buscar a casa, si non levan nin orden judicial, nin nada, van ali, che dicen que pases polo cuartel. No, me levan con eles ao cuartel, que estou detido, e pregunto por qué, que non mo poden dicir, entonces, bueno, ao chegar ao cuartel, cando mo comunican de que por amenazas de morte, máis por acoso á alcaldesa Nidia Arévalo e a Julia Loureiro, cousa que eu, pois, quedei descolocado. Bueno, pero a ti te deteñen, te esposan, te levan a Pontevedra, te manteñen 24 horas, sí. Porque me dá a sensación de que alguén que sabe moito neste país aproveitaron o cambio de xueza porque se fora o mellor antes, a xueza de guarda nese momento se hubiera tomado medidas, pero como foi nunha hora de cambio de guardias, pois dalle que dalle, te veches 24 horas na cárcel, non? Tu veches ali, sofriches unha crise de ansiedade que te tuveron que levar a urxencias na tal, debido xa non a ansiedade por eso, non, por saber que te foches detenido e sin saber ni por qué, vale. Te deixan en libertad e che dan un orden de alejamento, de alonxamento da alcaldesa. E canto tempo tu veches sin poder acercarte a 500 metros da señora esa? Tuve un ano de orden de alonxamento, nin podía ir ao ayuntamento, nin o Pazo de Mosque, onde se celeban os plenos, nin estar cerca delas. Se elas chegaban a un sitio, eu me tiña que marchar. Entonces, bueno, cando eu demostrara que en esas datas que elas me denunciaron, eu non estaba aquí, nin que as seguía co coche, porque eu non tiño o coche que elas decían que tiña. Bueno, unha derfeita de denuncia. Toda unha trama, quer dicir, unha trama organizada para taparlle a boca a un veciño, porque eu podo cair ben ou mal, pero son un traballador honesto e honrado, nunca cometín ningún atrocidade ni nada, excepto o de denunciar as ilegalidades que hai ao lado da miña casa, porque a mí me gusta vivir tranquilo. Pero canto tempo tu veces así, un ano, máis? De alonxamento, un ano. O sea, que durante un ano ti nin molestabas a alcaldesa, nin a nadie ali, fabuloso, xa non fan denuncias,
e cada vez que viña a alcaldesa para ti escapabas como un Sí, tiña que marchar. como un delincuente. Sí. E ela encantado. Tiña que Moi que ben, marchar. entonces isto funciona así. Eso Claro. eu chamaríalle dreito de pernada. La marquesa decide que el súbdito non le conviene e lo manda a encarcelar e punto. Estamos no século que sea. Ben, hai un juicio, non? Hai un juicio primeiro sobre isto, por daños e prejuicios, non? Sí, sobre isto e sobre as outras dúas empresas. Bien, que decide o xuez? Eu solicito unha reclamación patrimonial ao Concello de 50.000 euros. Pero o xuiz dice que ma estima parcialmente, quer dicir, pero condena ao Concello a pagarme 12.000 euros polos daños psicológicos causados por estas ilegalidades máis os intereses. E outra cousa, xa che saleu o xuicio contra a alcaldesa e a concelleira que te denunciou por acoso e amenazas de morte, non? Sí, sí. E que dixo o xuez? En diciembre do 2018, creo que foi o 9 ou 10, ahora non estou seguro, de diciembro 2018, e as conclusións que dice a jueza, bueno, temos que lembrar que levaron 3 testigos falsos. É dicir, Vítor, o jurídico, a que foi concelleira Kelly, e máis Laura, a secretaria da alcaldesa. E as conclusións que saca a xuiza, bueno, pois que os feitos que non están probados. Punto, e se acabou. Que me quedo libre dese delito, pero bueno, o daño que me levan feito e que me siguen facendo é grave non, é o seguinte, É que vamos a ver, tuveches na cárcel 24 horas, te detuveron como un delincuente. Tuveches na cárcel 24 horas, tuveches que era urgencias con ataque de ansiedade. Tuveches alonxamento durante un ano e pico. E iso? Quen paga eso? No, Nuestra marquesa, porque a marquesa te denuncia, fai todo isto, e ahora se lava las manos e anda por aí moviendo sí, no, ademais el pavo real. O triste disto é que de todas esas aberracións ou supuestas especulacións, eles non pagan nin un duro, paga o Concello. A quen son os Concello? Somos os veciños de Mos, que nos gusta Mos. Acabaches xa con todo contencioso co Concello ou ainda sigues con máis contenciosos? No, ahora seguimos... Porque creo que a alcaldesa ainda tes outra denuncia, non? Sí, ahora teño unha denuncia contra ela, contra Julia Loureiro, e o Concello de Mos e outros, por vulneración do dereito ao honor. Porque a min non se me pode acusar en prensa, En os medios de comunicación. nos medios de comunicación, acusándoseme de algo cando despois, sin ter condena ninguna, e despois salir a suelto desas mentiras e desas barbaridades. Eu seguirei loitando, Pepe. Bueno, Vamos... estarei contigo.